Eu chámome Abel, teño 39 anos, son veciño do Concello de Odro, da aldea de Imo. Bueno, creo que é unha experiencia persoal diferente á que se pode vivir normalmente, eso de percorrer largas distancias andando, coñecer persoas, ter experiencias en lugares descoñecidos, supoño que será o que move maioritariamente a xente. Enriquecedor a nivel cultural pode ser enriquecedor que persoas de diferentes comunidades ou de diferentes lugares ou culturas se poden encontrar e poden intercambiar. A nivel paisaxístico, bueno, non creo que inflúa moito o paso dun camiño por un lugar. Mais que nada, que pode entorpecer moitas veces ou deteriorar, pero na mellora da calidade medioambiental non creo que vaya a supoñer eso. Pois dependerá de moitos factores. O paso do camiño masificado pode ser prexudicial, en cambio o paso do camiño con certo control, con certo rigor pode ser beneficioso, de feito está sendo en moitas poblacións. O camiño pode ser unha oportunidade para fixar poboación, pero non pode ser o único recurso a utilizar no caso de Odro, porque pode incluso chegar a despoboar o territorio, a facer que moita xente marche por non ter oportunidades incluso de vivenda ou de traballos en outros sectores que fora do turismo, ou fora da restauración, ou fora deses sectores. Bueno, eu creo que o Camiño de Ourense pasa por algúns dos lugares máis representativos do Concello, pasa pola aldea de Beixo, pasa pola Eira da Lavandeira, de Hórreos, que é un conxunto de hórreos moi importante a nivel galego, pasa polo Hórreo do Arco, en Castro, na aldea de Castro, que é unha aldea tamén, con as características especiais, que ten un hórreo rehabilitado, que ten un arco de medio punto, que é tamén único en Galicia, e despois pasa, polo patrimonio religioso, por varias igrexas, por a igrexa de Odro, de San Xián de Laíño, pero sí que deixa de lado, por exemplo, o espacio das Brañas, que é un espacio importante a nivel local, a nivel comunitario, e sí que deixa un pouco apartado. Recomendaría aproveitar e tamén dar un paseo polas Brañas, que vai paralelo ao camiño e que é importante e interesante visitar. O camiño está empezando e o contacto que hai é visual. Ves de vez en cando pasar algún peregrino ou algunha xente a andar, neste caso pola aldea na que vives, pero tampouco non hai un contacto maior. Si que agora vese, por exemplo, nalgúns bares, nalgúnas tabernas, vese algún peregrino tamén sentado a tomar un café ou un refresco. Ese é o contacto que ten, máis que nada visual. Supoño que a xente dos bares ou que onde para o peregrino terá un contacto máis persoal, máis directo con eles. Eu non creo que teña moito, quero dicir, a xeración de lixo pode aumentar, xa sabemos que a masificación dos lugares que aumenta a cantidade de lixo ao mellor que poda, pero non creo que inflúa o paso dun camiño, que pase moita xente a andar por un lugar, non creo que inflúa a nivel medioambiental, de destrozo ou positivo. Non creo, quero dicir, a nivel medioambiental non vai ser positivo no sentido de que non se vai a mellorar, pero tampouco ten por que ser un impedimento. Xa aproveito a oportunidade para recomendar a xente que visite Odro, que temos sitios moi interesantes, moi chulos para coñecer, que visite Odro non só como un lugar para ver e para pasear, senón que visite tamén con perspectiva de futuro, de poderse quedar. É un sitio que está moi ben comunicado, estamos no eixo atlántico, estamos a pé de playa, máis a pé de cidade como Santiago de Compostela, a 20 minutos, ou de Pontevedra, ou das vías de comunicación, do tren, ou da autopista ou da carretera que vertebra o eixo atlántico. Entonces, que tamén nos deu unha oportunidade de coñecernos, que durante moitos anos era un concello olvidado. Cando che preguntaban onde eras, contestabas ao lado de Padrón ou ao lado de Rianxo, pois que nos conozan, que saben que somos un concello que temos moitas oportunidades e nada máis.